Pois moi boas a todas e a todos. Benvidas e benvidos a esta terceira xornada dos directos que estamos organizando aquí tamén co gallo da semana do Entroido, destas xornadas dos Entroidos da Galiza, que como sabedes realizamos do martes 16 o sábado 20, pois todos os días ás 20:45 na nosa neste canle de Twitch. E tamén recordar, como sempre, que estará subido posteriormente a canle de YouTube para que se poda pues, ver, enviar, recordar ou que non pode estar todo o tempo, pois que veña a botarlle unha ollada. Home, moitas grazas aquí o noso moderador que se acaba de suscribir co seu Prime durante 2 meses. Bueno, que iba a dicir, por certo, temos novo moderador hoxe na canle que esperemos que utilice moi ben a súa espada, porque o noso moderador habitual, Tirso, manda a súa justificación da ausencia porque non pode estar connosco, pero bueno, ahora vamos a meternos xa en faena e ao final, cando rematemos, comentamos así un par de cousiñas, pasamos revista ao noso novo moderador. E nada, comentamos tamén que ven mañá, agradecemos suscripcións, seguimentos e tal, pero agora o que importa é falar, coñecer máis do Entroido Ribeirao, polo tanto, bueno, primeiro, hola, moi boas Borxa e moi boas Iván. Moi boas. Bueno, damos entón, nada, antes de nada, bueno, lembrar que temos xa as dúas primeiras conversas subidas en YouTube e o resto tamén serán subidas a YouTube para toda a xente que non a puido ver en directo. E nada, e xa hoxe contamos con Iván González, ele é membro da Asociación de Amigos do Entroido Ribeirao. Moi boas, Iván. Moi boas. Entón, nada, vamos a comezar porque, primeiramente, que nos presentes o Entroido Ribeirao. Bueno, pois o Entroido Ribeirao é un entroido que se celebra na parroquia de Santiago de Arriba, no concello de Chantada. Temos o que son 4 días, que son o domingo Lamedoiro, o domingo Corredoiro, o domingo de Entroido e o martes de Entroido. O noso Entroido ten 3 figuras, o que é o volante, o maragato e o meco. Vale. Bueno, xa nos falaches un pouco das figuras. Tamén preguntarche cal sería aí o día grande, digamos, e cal é a máscara principal, non? Tedes aí varias, pero cal sería a máscara principal e cal é o día grande? Bueno, o día grande, supoño como en Castelos Entroido, é o do propio domingo de Entroido. E a nosa personaxe principal é o volante, que é ese que leva o cinto de campaíñas e o que pode ou non pode levar, pero que luce o pucho, ese armazón que levamos na cabeza, feito con flores e cintas de papel. Vale. Bueno, tamén nos moitas veces cando empezamos a preguntar sobre o entroido, quen o conforma, non? Todo iso, tamén queríamos preguntar, saber un pouco que significado teñen, non? Bueno, o pucho, todo o que estás falando, non? Si teñen un significado por detrás, pois que este vinculado, pois, os traballos á terra ou a que, non? Porque é certo que todos teñen un significado, entón queríamos coñecer un poquinho máis no relacionado do Entroido Ribeirao. Pois o pucho, que é o que leva o volante na cabeza, se algunha vez o vestes en persoa, ou vestes unha foto, dadevos de conta que leva unhas flores e 2 bonecas e uns plumachos. O que significa os rapaces pequenos xogando no campo. Por o que queremos, o que dice, é que queremos que pase o mal tempo e que veña o bo tempo. A verdad que nestas xornadas que estamos facendo, unha das cousas que creo que está sendo máis interesante é ver, pois vamos a dicir que gráficamente todas as traxes, as máscaras de todos os entroidos. Entón non sei se creo que tes por aí algúns componentes que o mellor, eu creo que tanto a Borxa como a min, e eu creo que todo o mundo que está connosco agora mesmo, pois lle molaría, pois lle gustaría ver. E que se nos podes ir explicando un pouquiño, digo, para que a xente se faga un pouco incluso a idea de como é... O primeiro que teño por aquí é unha flor do pucho, non sei se ve ben. Sí, correcto. Isto é feito de papel pinocho, pétalo a pétalo,
rizado cada un, hasta que lle vas dando unha forma de flor. Cada flor destas leva unha media de entre media hora e 40 minutos facela. E o pucho grande leva 200 e pico, así que imaginadvos. Se cae o seu papel pinocho, se lle cae unha gotiña solo de auga, non vale para nada, tens que fazer outro o próximo día. Despois tiñamos por aquí unha careta dun maragato, feita con pel dun porco teixo. Correcto. Teño por aquí unha das calaveras que temos, a pequena, xa que a grande non me collerían dentro do plano. Esa está Todo moi ben, feito, está moi ben. Podes achegar un todo pouquinho feito, máis, a ver? Sí. Sí. Aí, perfecto, aí vese. Sí. E depois teñemos por aquí tamén, un momentiño, o que sería o cinto de campeñas dun volante. Que sería este de aquí. 24 leva. Carai, sí. Un peso aproximado duns 15 kilos. Solo o cinturón ou todo que o traxe? No, o cinturón a máis. Solo o Despois, cinturón suposto 15 que kilos. Solo o cinturón 15 kilos. Dá de conta que son 24 campeñas. Así que podes facer un promedio máis ou menos. A pel é pel de porco, moi importante. Porque a pel de porco rebota o sonido, non o absorbe. Iso é moi importante. Porque se absorbera o sonido das campeñas non sonaría como debido. Entón, este rebota e fai que sone moito mellor. Correcto. Bueno, eu quería preguntar un pouco sobre, inda que logo seguramente faga algunha pregunta máis relacionada co que nos estiveches ensinando e tal, é sobre o proceso de recuperación, se houve un proceso de recuperación no Entroido Ribeirao, porque sí que é certo que tanto nos anos 80 como a comezos este século comezouse a recuperar entroidos en distintos sitios, non? Entón, no Entroido Ribeirao sucedeu o mismo ou tivo unha continuidade no tempo? A ver, o que é o propio entroido nunca morreu. Que pasa? Nós temos a asociación que se fundou no ano 2000. Antes de que se crea a asociación, facíase, por exemplo, este ano nesta parroquia, o ano que ven noutra parroquia, non nos juntábamos todos xuntos para poder celebralo. Dende que se fundou a asociación, os primeiros anos íamos repartindo. Un día nunha parroquia, outro día noutra parroquia. Bueno, ya hasta ahora, que só estamos nós, claro. Porque, bueno, ti comentabas antes que bueno, que se celebra en Santiago de Arriba, pero é certo que antes celebrabas en máis aldeas. Entón, eu non sei se agora mesmo hai intencións de nun futuro poder recuperalo noutras aldeas ou hoxe por hoxe imposible, o tema de despoboamento ou o que sexa, non? A ver, antes aquí na conca do río Miño, no Concello de Chantada, celebrábase en todas as parroquias. Na parroquia da Xariña, na Campo Ramiro, San Pedro, Vilaúx, Nogueira. Levamos 6-7 anos que solo vive aquí en Santiago de Arriba. O que dis ti, o despoboamento que é normal. Por aquí somos moi poucos veciños, xa nesta parroquia, e nos colindantes pasa totalmente o mesmo. Cantos sodes aí na vosa parroquia? Por no que é na parroquia enteira 37. 37 aí na vosa parroquia. Sí, na parroquia enteira, moi pouquiños. Claro. E entre esas persoas tedes que organizar todo, logo. Dos da parroquia, solo o que é a miña casa. Solamente. Organizamos o entroido. Despois temos compañeros que están con a asociación, pero que son de distintos puntos de Galicia. Claro. Temos xente de Coruña, temos xente de Vigo, temos xente de Lugo. E como facedes, sendo así, non sei se pode comentar brevemente, como vos organizades para todos, sendo tan pouquiñas persoas? Por moitas dores de cabeza, é o que che acaba dando largo do ano. Ímonos organizando como podemos, os que estamos aquí sempre, por suposto, facemos un pouco máis os que están fora, normal, os que están fora tense que desplazar demais,
Pero, bueno, todo graniño de area axuda para poder celebrar o Entroido. Pregunta por aquí Alba que cal é a idade media da vosa parroquia? Pois mira, quitando os da miña casa, o seguinte máis novo ten 67 anos. Entendemos que é alta, entón. Sí. E porque aí, bueno, non sei se tedes, quero dicir, organizades vos todo, pero cal é a implicación que ten, por exemplo, o Concello de Chantada, no que é todo relacionado co Entroido en Santiago de Arriba? Bueno, pois o Concello de fai uns anos para aquí está mostrando cada vez máis o seu apoio e está axudando máis temas económicos, temas de subvención ao que é a asociación. De feito, a casa escola que temos onde se celebra o Entroido, que se chama Moredo, están a reformando ahora, entre a Diputación de Lugo e o Concello de Chantada. Correcto. Está ben. Bueno, comentando o que para a parroquia, incluso tamén para a vosa casa, que significado ten para vos este Entroido, tanto por unha parte a organización como que a propia celebración? Bueno, o que é o tema organizativo demais son moitas dores de cabeza, como pasará en todos os Entroidos, que día contrario mente, claro está. Ou para facer calquera cousa sempre tens que traballar arreo e demais. No tema de disfrutar, pois a mellor época do ano con moita diferenza. Tanto para mí como por meus compañeros que estamos na asociación. Porque aí, claro, me comentas que efectivamente o ser tan poucas persoas, pois a implicación que tedes, as poucos que sodes, ten que ser moi grande. E aí, o que é o propio Entroido conforma unha identidade da vosa parroquia? Sí, por suposto. Polo que como para todos os veciños a festa máis importante é o Entroido, nin o patrón que é o Santiago, nin nada. Xa cho dice a xente maior que eles toda a vida foi a festa grande por así dicirlo, da parroquia, que era o Entroido con moita diferenza. Porque, bueno, ti antes comentabas que o Entroido, isto mudando un pouco de tema, non se dixou nunca de celebrar, pero, claro, queríamos saber en concreto si durante o que foi a ditadura, bueno, a Guerra Civil e posteriormente a ditadura franquista, si lle afectou de algún xeito o Entroido, non? Porque sí que é certo que houve noutros sitios que estaba prohibido, e non sei se aí hubo... No, aquí prohibido estaba tamén. Sigouse celebrando, pero prohibido estaba. De feito, xa foron uns cuantos os que acabaron no cárcere e demais por organizalo. Estaba prohibidísimo, vamos. Do clero tamén axudaba, que era o que pegaba o chivatazo. Claro. Sí, que aparte, bueno, non é só, tamén comentaban, non, do Entroido de Laza, que ali tamén seguiron celebrando moitas veces na clandestinidade ou incluso no monte escondidos para que non os vixen, e hai moita xente que conta que había peliqueiros detidos no cuartel da Guardia Civil, bueno, e supoño que neste sitio sería igual, ainda que houvese unha prohibición, a xente intentou... Aquí a xente salía da casa e nin os da propia familia, os da propia unidade familiar sabía que se iba a vestir el. Tiña roupa escondida para vestirse no outro lado, salía da casa, vestíase, e ao chegar a casa volvía a chegar vestido tal cual saía da casa. Correcto. A verdad que eso tamén son feitos heroicos, de ter mantido, non? Todas estas tradicións. Tamén, bueno, máis ou menos coñecemos que no que o voso Entroido, no que organizades ali, non só están as vosas máscaras, sino que tamén pois se xuntan máscaras de outros lugares do país. Isto é así? Sí, ese é o primer domingo que temos nós, que levamos uns 6 anos ou así, convidando uns Entroidos amigos a que veñan a celebrar o inicio do Entroido canda nós. Humildemente, que é como podemos, pero así celebramos todos xuntos. E que Entroidos pasaron por ali así nos últimos tempos? Pois a ver, Viana do Bolo, Vilariño do Conso, Manzaneda,
veu os torteiros de Bande, veu os de Salcedo, e así os de Campo Becerros tamén veu, algo... Porque logo vos tedes participado tamén paralelamente, non se non me equivoco, na Mascarada Ibérica que hai en Viana e Vilariño. Aí non sei quero dicir, si axudou ese tipo de celebracións para poder, bueno, visibilizarvos, incluso ter apoios e todo iso. Non sei que significou para vos poder ter un evento desas características, non? Como a Mascarada Ibérica na que poidades mostrar o vosso entroido. Sí, por nós tuvemos a sorte xa desde o primeiro ano que organizaron, que nos convidaron. Primeiro, é unha cousa espectacular para quen non coñece o resto de entroidos, ve moitos entroidos, que pasa, cada entroido luce no seu propio sitio, non é mesmo que se ves todos fora. Segundo, a Mascarada Ibérica permite coñecer a moita xente de outros entroidos, que moitos se convirten en amigos, e, bueno, son de toda a punta de España. E terceiro, a nivel publicidade, é super valioso. Venche xente de toda España, date de conta que os últimos anos é a Mascarada Ibérica máis grande que hai en toda a Península Ibérica. Sí, que de feito nos, bueno, relacionado con iso, que sí que é certo que vos axuda a visibilizarvos, non? E tamén que é certo que nos últimos anos os entroidos en liñas xerais están como eso, ou sufrindo un proceso de recuperación, ou están collendo así máis sona, non? E non sei se en concreto no entroido Ribeirao vos notastes nos últimos anos que hubo un incremento dos visitantes e que incluso nun futuro a masificación do entroido pudera ser un perigo, non? Sí, nós levamos desde fai 7, 8 anos cara actualmente, notamos que cada ano que pasa, e sobre todo se o tempo acompaña, que se está vindo moita máis xente daqui viñantes. E o tema masificación, nós somos da idea que é o entroido 100% rural, se masificas moito, estás desvirtuando co propio entroido, porque non podes facer as túas cousas como facías sempre. Claro. Pois sí, a verdad que sí. A verdad que sí. Outra cousa que nos comentaron onte tamén no encontro que tivemos era sobre o tema este da música, das danzas, dos bailes que tiñan eles neste caso no entroido de Samede. No voso caso, non sei se tedes algún baile, algunha música, algúns instrumentos, pois vamos a dicir senlleiros típicos que non poden faltar. Nós danzas non temos, porque o noso entroido non houve nunca danzas. O que sí temos sempre cada entroido é un grupo de gaiteiros. Foi toda a vida, sigue se levando, e das cales tocan dúas marchas, que se chaman a marcha do oficio, que se tocan mentre se van buscar os oficios e mentre volven os oficios, cara ao canto do porelo. Correcto. Bueno, eu tiña unha dúbida, máis que unha dúbida, non, unha pregunta no sentido de, bueno, como lle ves ti porque acabas de explicar antes, non, que a media de idade é moi grande, hai un despoboamento enorme, entón, como pensas ti que podería afectar no futuro a continuidade desta celebración tendo en conta todos esos factores, non? Bueno, pois nós temos a sorte de que temos detrás unha calenteira enorme, porque desde rapaces, temos vestidos rapaces con meses hasta 17, 18 anos, hai un día normal que nos podemos xuntar con 25, que é o futuro que espero que sigan canda nós, que sigan vivindo e que o día de mañá señan eles os que perduren a tradición. O monstro da empanada, que é aquí o noso moderador de hoxe que temos no chat, comenta que a él lle gustaría saber algo máis, e pode explicar algo máis polo tema que comentaches dos oficios. Sí, pois os oficios son representacións teatrais satíricas, mudas, que se realizan, por exemplo, con un veciño que está varando co burro, montou encima do burro e caeu. Pois nós facemos o que é eso, pero aumentado por 2 ou por 3, en plan carallada. Correcto.
outra cousiña así que temos por aquí, o sea, o que é o entroido unha vez ali, como es decir, onde se celebra, vamos a decir, físicamente. Quero dicir, tedes un sitio que sempre é o mesmo, realizades desfiles, como se organiza eso? Pois, vou vos contar. O noso propio día de entroido comeza ás 4 da tarde, salimos desde abaixo, desde a carretera, subimos en desfile o que hasta Santiago de Arriba, onde están as casas, os volantes grandes co pucho e os maragatos cruzan as hortas hasta chegar ao campo do Morelo, que é o campo onde se fai a idea para o entroido Ribeirao, sempre. Sempre se celebra no mesmo sitio. Sí, no campo do Morelo. Porque ali, bueno, sí que é certo, non? Eu polo menos os anos que o vin, que inda que, bueno, vas vendo estas figuras e tal, pero logo ali hai como unha especie de, non, de carpa pequeniña na que vai habendo, bueno, outras actividades. Entón, bueno, si podes explicar un poquinho máis iso. Non sei se lembro que había como unha especie de sorteos ou algo así ali, ou... No, esos son porque temos unhas rifas, tanto de pago como se dan gratis aos asistentes, e durante a propia celebración do entroido realizamos uns sorteos. De aí as actividades que dicías tú. Vale. Que aí no desfile dos oficios, o sea, digo, no tema do desfile dos oficios, comentaches antes das representacións, que aí participa máis ben simplemente as persoas que levan as máscaras ou que toda a parroquia que asiste? A ver, aí hai 3 ou 4 que son os que organizan, os restos que organizan non o saben hasta o propio momento, porque tú paixes no desfile, mesmo vos que vides da fora, engánchate, adentro, tens que vestir de tal. Hai que facer isto e isto. E despois, durante os oficios, pois, fai falta alguén, vas onde que estou vendo, vente para aquí que tens que axudar. Moitas veces para cousas boas podes acabar con cinza ou mollado. Mala sorte. Pero, bueno, a xente ten unha boa receptividade, entendo eu, non? O sea, para participar e demais. Sí. Algún faise de rogar moito, pero vai encantado, vamos. E, bueno, eu sei que tiña unha pregunta, porque, bueno, a raíz de todo isto que estás contando, e eu entendo que o que máis perviviu aí foi a tradición oral, non? Que foi pasando da xente máis vella a xente máis nova, ou como era a celebración, pero non sei se existe algún tipo de documentación escrita antiga respecto deste entroido, e se incluso tedes pensado de cara ao futuro pois poder documentalo todo, ou se xa o tedes nun libro ou algo. Nós, por desgracia, documentos gráficos e demais temos moi poucos. De feito, os primeiros que temos no tempo é dos 55. Antigamente, aquí no rural, non había unha cámara, non había nada deso. Entón, o que dices tú de recuperar, a idea é esa. Andamos de fallarnos, recopilando para todo o que podamos xuntar. O día de mañá que abramos un museo, ter todo exposto que a xente pode ver. Xa é un proxecto en firme o tema de ter un museo ou é unha idea só? É un proxecto, como vos comentaba antes, andan remodelando o que é a escola, na planta superior, cando está todo acabado, queremos facer un pequeniño museo. Correcto. Que aí claro, sería isto todo interesante, porque xa que nos comentaban tamén onte que eles tiveron un proceso de recuperación moi forte nos últimos anos dun entroido desaparecido ou casi desaparecido nese caso, e ter todo o que é a documentación, ter vestixios, etcétera, é super importante. Que aquí concretamente, creo que o comentamos un pouquiño así de pasada ao principio, pero onde se pode, se é que, bueno, vos sabedes ou se pode trazar máis ou menos a orixe deste entroido, o sea, a nivel temporal, na historia, como poderíamos... Sí, exactamente non se sabe. Algúns expertos dicen que é da Idade Media, que era o señor feudal, pero exactamente non se sabe. O sea, non hai ningún tipo de casi ni de indicación ni de pista, non? De que pudera de onde poder. Por desgraza non. Algún experto di, bueno, que procede da Idade Media, que era o señor feudal,
pero firme non temos nada. Comentan aquí no chat unha pregunta de Joa Méndez que di despois do incremento a nivel de repercusión pola zona, tedes algún desexo de acabar algunha meta como algún recoñecemento ou algo similar, xa que ben merecido tedes tras tanto traballo? Bueno, pois nós temos o que temos o BIC xa, queremos de interés turístico galego. Que pasa? Cambiaron as normas de fai uns anos para aquí e ahora son máis trabas que Dios. Pero andamos loitando a poder acabar tendo. Outra cosa que tamén é interesante e que nos comentaban, creo que, se non me equivoco, polas redes estos días, era, bueno, que preguntaramos ou que comentáramos un pouco si existe algunha bebida ou comida típica que bueno, do voso Entroido, non obviamente que se invente ali, pero que sí que sexa dicir, bueno, pois vou ali porque hai tal comida ou porque hai tal bebida. Pois o que era típico desta zona na época do Entroido era empanada de patacas e torriscos. Empanada de patacas, correcto, sí. Pataca e torriscos. E Que ainda bebida... así todo... Viño de toda a vida. Claro, bueno, claro, ten sentido. Zona de viño. Non pode faltar, efectivamente. Non pode faltar. Que antes comentaban aquí eso sobre o tema dos recoñecementos. Eu, bueno, non sei como o vedes, se pensades que porque, bueno, incluso temos lido por aí que se buscaba, non, que a UNESCO declarara todos estos entroidos como patrimonio da humanidade e todo iso. Non sei se vos pensades que realmente que precisa unha maior protección as tradicións ou que a súa vez todos estes recoñecementos poidan conlevar a unha masificación e, polo tanto, desnaturalización do entroido, non? Ou... É que pode afectar en ambos dos casos. Pode afectar para ben, tamén se pode afectar para mal. Co tema da UNESCO, que dicías tú, nós tamén estamos, e se declaran a Ribeira Sacra de interés turístico, de interés turístico, da UNESCO tamén. E entón, estamos aí a ver. Tedes algunha expectativa temporal ou cando chegará? Non, expectativa non temos ninguna. Se chega, se non chega, non chega. Non é algo que nos teñamos escrito na frente de que queremos xa. Para nada. Correcto. Coméntanos aquí, Saro Nemur, se poderías explicar máis concretamente ou máis en detalle as personaxes das máscaras. Sí, por suposto. O volante, que é o que leva o cinto de campanillas que vos ensinei fai un cacho, leva o traxe dúas cores, vermella e amarela. Non confundir ca bandeira española, como fan moitos. Xa que foi a primeira tela que saliu en dúas cores e adaptaron a daquela. Leva zapatos negros, dos domingos de toda a vida, unhas vendas no xemelgo para evitar lesións, o cinto de campaíñas, por encima unhos panos que son portugueses, que eran os panos mariños que eran as toquillas que tiñan as nosas avoas nas casas, unha pañoleta na cabeza e unha máscara feita de papel, fariña e follas de periódico. Despois temos o que é o maragato, que é o personaxe sucio, que é o feito con peles de animales, tanto pode ser de cordeiro, de cabrito, do que sella, o que matabas na casa daquelas, para poder comer, aproveitabas a pele que utilizabas. E despois os mecos. Os mecos son os que levan a roupa estrafalaria, que son os que representan os oficios. Que serían, digamos, esas tres máscaras, as principais aí do Entroido. Sí, son os tres personaxes que tuvemos sempre e os que siguen, va. E as peles, eu, por curiosidade, agora, usades as mismas todos os anos ende fai moito tempo ou as cambiades cada X anos? Eso vanse estropeando. Eso cada ano imos xente que ten cordeiros, danos a pel para curala, nós na miña casa temos cabras, os cabritos que nos morren tamén, os coellos tamén, porque acaba sendo casi prácticamente
dun ano a ano, a pel vai fodendo, Claro. vai estropeando. E así algunhas anécdotas que nos podas contar, quero dicir, tanto, pois, graciosas, curiosas, non sei se vou dicir desagradables, por o mellor a xente non quero ir de anécdotas desagradables, pero sí que sean a mellor curiosas ou graciosas que ten pasado así nos últimos anos, que ti viviras, vaya. Ou que ti non viviras, que te contaron, tamén valen. Ambas. Que vou contar unha que seguro que vos gusta, que é de cando estaba prohibido na Guerra Civil. Estaban o que os volantes tocando as campaillas e veo a Guerra Civil. Entonces correron e o home veuse moi apurado, soltou o cinto, tirou o cinto e escapou. Que pasa? A Guerra Civil colleu o cinto e levou no po cuartel. Que pasaba? Eran as campanillas todas boas que iban ser destruídas. Carai. E as campanillas que non eran da parroquia, que eran prestadas. Claro. Pois ao final, non sei como fora, amañaran, deran ido ao cuartel unha noite por medio dunha amistade, cambiaran as campanillas as boas polas malas, meteran unhas malas para que as destruíran. Un show, vamos. O sea, que coláronse para cambialas. Sí, por medio dunha amistade, sí, para poder as campanillas boas para poder seguir meterlas. De feito, ese cinto teño guardado, pero ese cinto non ten. Histórico. As campanillas destruíronas, pero o cinto non. Correcto. Porque eso de feito non lo teñen comentado nos entroidos anteriores nestes últimos días, que bueno, que é certo que tanto que comentaste as campanillas como as chocas e todo iso, que antigamente collíanse as que tiñan os veciños do gando para usalas e logo tiñas que devolvelas. Supoño que aí sería o mismo o caso, non? Sí. E o mesmo, e a día de hoxe sigue pasando, porque nós a mitad das campanillas que utilizamos son prestadas. Collemos o coche un mes e medio antes do entroido, imos un dos señores que temos, bueno, que sabemos que as teñen, as que nos valen. Mira, son o do entroido, prestas unhas campanillas? Sí, toma. Apretón de mans e hasta que paso o entroido non lles volves a entregar. E a xente tanto contentos eles como contentos nós. Claro. Que na maioría dos sitios, claro, nos comentaban que agora, bueno, xa as compran especificamente, non? E logo as guardan todo o ano, pero antigamente que era así. As nosas non se dá mercado, xa fai moitos anos que non se fabrican, que é o problema. Agora fabricanche campanillas, pero non, o noso entroido non vale. Claro. Hai que coidar tamén o que hai, porque logo senón non veñen outras. Non sei se por aquí as persoas que nos siguen, que están seguindo o directo, que están connosco, se teñen preguntas, intereses, cuestións, pois tamén para trasladar, para comentar ou para preguntar, ou se queren coñecer máis sobre algún dos aspectos que vimos comentando, que son amplos e interesantes, que sempre axudan a coñecer máis sobre as nosas tradicións, a nosa cultura, os nosos entroidos, definitivamente. Eu tiña unha... Bueno, non sei se tes tías... No, dalle. Eu tiña unha pregunta, bueno, tiña dúas máis ben, pero bueno, primeiro dixe a primeira, e si en Chantada, se vos participades en Chantada no desfile de entroidos e baixades e tal, ou simplemente quedades en Santiago de Arriba e dali non sabe? Pois xeralmente non imos, que pasa? Que como comentábamos antes, o primer día que é cando traemos os entroidos, e ese día mañá facemos un percorrido polas rúas da vila e si que mostramos tanto o noso entroido como os entroidos convidados que veñen canda nós. E, bueno, e a outra pregunta que eu tiña é si, porque sí que é certo que eu teño visto, eu deben de ir ali, pois, 3 anos, e logo tamén por ver en internet, non? Que hai xera bastante expectación eu teño visto a primeira, Telecinco, la Sexta, bueno, moitas televisións, e quero dicir, si realmente ten todos os anos un seguimento mediático, así unha cobertura bastante ampla, e si xera interese o que é a nivel internacional, pois tanto, bueno, historiadores, antropólogos que fosen por aí en algún momento, non xente de fora.
Pois é, o que dices ti, temas de televisións, todos os anos, tanto de Gusto da Primeira, da Antena 3, Telecinco, da Sexta, rara vez que non veñen mínimo unha vez a enseñar o que é o Entroido, facernos unha pequena entrevista e que sacan no telexornal. E o que diste a nivel nacional e internacional, eu teño estado aquí moitas veces e cando de arrancar ves xente que che ven falar e que son de La Rioja, que son valencianos, temos xente franceses, temos italianos. Eso, queras que non, para nós é un orgullo, va. Claro, Home, claro, sí. pois sí, a verdad. Comentan por aquí varias cousas, algunhas creo que xa as comentaches, por exemplo, os días que se celebran, que se non me trabuco, que son 3 domingos e o martes, comentaches ao principio, Correcto. non é? Sí, correcto. Sería si todo fose normal, teríamos ido este martes e logo 3 domingos anteriores. Exactamente. Domingo Lambedoiro, domingo Corredoiro, domingo dentro. Tamén comentan si un entroido onde calquera que vai a poder participar, xa comentamos antes que mesmo pode ir sin sabelo e acabar ali no allo. E preguntan tamén se tedes editado algún tipo de merchandising ou pensadechedes en facelo para promocionar o vosso entroido. Feito non, temos a idea de poder facelo para o ano que ven. Ora que temos tempo de cara ao ano, pois sacar varias prendas, camisolas, chaquetas, mascarillas, que están tan de moda ahora, por desgracia ahora. Sí, que sobre iso, que a verdade é que non preguntamos moito estes días, pero bueno, un pouco que significou aí na parroquia para vos e tal, e como afectou todo o tema este da pandemia, porque claro, comentábanos estas últimas semanas xente de outros entroidos que claro, que para eles era a nivel anímico terrible, porque era algo que estabas esperando todo o ano, e que, bueno, en algúns sitios saíron a título individual, algúns e tal, pero claro, non é o mismo. Entón, un pouco como se viviu aí todo isto? Pois con moita pena, porque falta a alegría que sempre había aquí na Santiago de Arriba os días de Entroido, falta moita xente que, bueno, que son prácticamente unha familia, que é a que formamos o Entroido Ribeirao. E, bueno, a ti, dentro das normas, nós salimos dous volantes a cruzar as hostas todos os días, tanto os 3 domingos como martes. Cousas así, con todas as normas, con mascarilla, distancia e demais. Pero non é mesmo nin parecido. Pero polo menos as campaíñas soaron e a xente maior pude escoitalas. Que aquí comenta Marga que di tradicionalmente os volantes percorren as rúas de Chantada as mañás dos días que se celebra. Escoitar así campanillas é un gustazo que nos anima a baixar o entroido. Entendo que aí... Sí, porque cando son os días de feira e demais sempre vas dar 2, 3 volantes, unha volta rápida polo pobo para que polo menos se escoite. E a xente así tamén vive un pouco máis nas datas nas que estamos, claro, que eso sempre anima. E sobre o que ti comentabas antes, bueno, as peles, que as cambiades cada ano, e as cabezas que tedes animais, eses como, quer decir, canto tempo teñen, como facedes con iso? Porque... A ver, as peles non se cambian todos os anos. Vas tirando deles, xa se chega un momento que non vale, por lo cal teles que acabar renovando. E as calaveras que temos, unha delas, bueno, que vos enseñei eu antes, esta que teño por aquí, esta foi a primeira que se fixo. Xa debe facer sobre uns 10 anos, ou así. Despois fixeron outra grande, que xa debe ter 6 anos igual, ten xa. E despois a última que fixeron, que 3, 4 anos. E eso teñen algún tipo de conservación especial? O sea, algún tipo de cuidados? Como se fai? Ou simplemente... Unha vez xa preparadas e demás, o único que tens que ter cuidado é que non che vayan os ratos. Correcto. Para que non se comen. Claro. Claro. Bueno, eu non sei se a xente quere facer algunha pregunta máis ou que tedes algunha dúbida sobre que queirades que vos resolva ou tal. Estades a tempo, así que lanzada agora. Estades a tempo para lanzar. Mentras, se queres comentar un pouco
pois onde poden atopar máis información sobre o vosso Entroid, onde vos poden seguir, bueno, pois eso, webs, redes, YouTube, non sei que, todo o que teñades, pois que poden facer a xente para que vos vayan agora, pois mesmo cando acabemos, a botar unha ollada. Pois onde nos podedes seguir todos é na nosa página de Facebook, Entroido Ribeirao, e a página web estamos en proxecto para poder lanzar este ano. Correcto. Aí a página web sempre, eu sempre digo que hai que ter webs aí para todo e iso é o mellor sitio para que podades aí facer, documentar, subir e de todo. Comenta Luís por aquí se o Entroido sempre se celebrou nas mesmas aldeas ou variou, que é algo que creo que comentamos tamén ao principio un pouco. Bueno, antigamente facíase un ano nunha parroquia, outro noutra, cando se creou a asociación eran 3 domingos, íamos repartindo entre as diferentes parroquias, pero ahora só estamos nós. Que eu non preguntei antes, pero sí que tiña curiosidade, se a raíz de todos estos, bueno, a mascarada ibérica e de coñecer entroidos outros sitios, se atopastes en algún sitio entroidos que tivesen algunha personaxe ou significado, bueno, ou máscara similar ou que ese entroido tivese un significado similar ao voso? Por dos que actualmente coñezco eu e vin en sitio, na mascarada, tanto en Lisboa como en Viana, parecidos poucos, por non dicir prácticamente ningún. Temos que nos chegara unha información vía Facebook fai uns anos, en Italia, un que se parece visualmente un italiano. O tema do pucho e demais, as cintas de cores e demais, pero solamente eso. Correcto. Pois, non sei se temos por aquí algo máis así que comentar, Borxa. Sí, é que estaba mirando aquí no Instagram, nos fixeron unha pregunta mañá que a vin agora de milagro e preguntan se no voso entroido tedes participación tamén feminina, na xente que se disfraza ou todo iso. A ver, antigamente non, pero antigamente só eran os homens. Nós desde que se creou a asociación, desde fai uns anos para aquí, sí que estamos, xa metemos a canda nosa que é se se queren vestir da igual, homens, mulleres, nenos, nenas, o importante é a ilusión e querelo pasalo ben. Claro. Pois sí. Pois non sei se hai aquí si ten máis bueno, algunha cuestión, curiosidade, aínda somos bastantes persoas aínda en directo ou non, o único que eso, que nos comentaba Iván, que podedes ir pola súa páxina de Facebook, pola páxina de Facebook do Entroido, e tamén atopar por ali información, imaxes, por certo, bastantes imaxes, porque eu estive na vendo e ten bastantes imaxes e creo que bastante interesante para saber. Comenta Emi, que por certo, aproveito para saudala, que como vai o proxecto da túa nai de facer o pucho con flores de follas de millo? Pois aí está en proxecto, a ver se cada ano que ven, pouco a pouco, o dar gallá para poderlo sacar. Para 2022, non? Contanos un pouquiño que proxecto é exactamente. Porque antigamente o pucho din que estaba feito con as follas do millo. E entón o que quere miña nai é recuperar o pucho exactamente como era, rizando as follas do millo pétalo a pétalo. Telas que secar, telas que cuidar, telas que rizar despois. Un proxecto que temos ilusionantemente. O sea que con un pouco de sorte para 2022 podería estar, non? Esperemos que estea, mal será. O gallá. Nos aí, Borxa, en 2022 teremos que pasarnos por alá. Sí. Mas que eu espero que non me toque... Convidados estades, Espero que non me toque facer nada, eso sí, pero... Eu levo, sin ir, eu creo que estiven en 2015, 2018 e creo que 2019. E si, xa levo 2 anos sen ir. Porque, entón, si, hai. A verdad que
hai ganas, porque eu aparte a primeira vez que fun, pensei que iba a estar cheo de xente, en plan estilo, hai moitísima xente e tal, que iba a ser, pois non sei, como a baixada morena en Laza ou cousas similares, pero claro, cando fun vin que joder, a maioría da xente era xente da zona ou familiares, amigos e todo iso, e era un ambiente moi guai, eu polo menos gustoume moito. Eso sí, o que non me acabei de acostumar aínda é a empanada, Ainda non, nunca probar ata que fun aí e non me acabei de acostumar. Pois cando veñas para ano que ven, xa probarás en condicións, xa verás como te acostumas. Comentan por aquí, o monstro comenta que viu algunha foto de personaxes con coroza. Queda algún artesán que as faga por chantada? Eu por a zona de Chantada non coñezco ningún. Nos as dúas que temos era un señor de Pazo de Coira, se non me equivoco, que ten unhas campanillas de feito, e cando íbamos buscar as campanillas, así falando con el, de que as facía, e comprámolas para, polo menos, de que sigan aí, de que non morran, que sigan presentes. Pois sí. Pois sí. Comenta aquí Lara Laza, moi boas, e se non me equivoco, Lara é a rapaza que vai estar o sábado pechando as jornadas para falar dentro de Laza, así que moi boas, que nos confirme, pero eu creo que sí, moi boas. E nada, eu non sei se tes algunha pregunta, se non, non sei se tamén queres, bueno, pues apuntar algo máis que se che esquecera ou algo así. Ou que pode ser interesante. Eu penso que non, que xa máis ou menos como comentei vos todo, de feito nas redes sociais, se a seguides, porque somos moi activos, se me quedou algo no olvido, aí seguro que o tedes, que podedes preguntar, porque son eu que as leva, entón... Pois, perfecto. Pois, eu creo que así como un pequeno achegamento, vendo algunha máscara, comentando, bueno, como onde se realiza, cales son tamén os domingos, bueno, e o martes, os días nos que se celebra, etc. Creo que tamén nos achegamos un pouquiño a este entroido e recordar a todo o mundo que queda subido en YouTube para quen quera botar unha ollada. Que comentan por aquí se os monfortinos son benvidos por aí. Porque non van ser. Non sei, non sei se hai algún tipo de rivalidade entre Chantada e Monforte, entre o Concello, quero dicir, ou... Nada, tonterías. Eu como son do norte non sei se por aí sei os rivalidades que temos aquí, pero claro. Aquí todo o mundo é ben recibido, con brazos abertos, da igual donde veñas. Así que por eso estaré todos tranquilos. Eso sempre está ben. Pois... Os únicos raros son da zona son os de Escairón. Bueno, esas son cousas que teñen eles. Pois non sei se temos algo máis. En principio non. Darche as grazas, Iván, por estar connosco, por adicar estos 52 minutos a estar aquí connosco, a explicarnos todo o relacionado co voso entroido, que viva moitos anos máis, e que aquí intentaremos pasarnos o ano que ven, esperemos que xa cunha situación normalizada completamente. Sí. Bueno, por moitas gracias a vos por todas estas iniciativas que estades levando adiante. É un orgullo que xente así tire polo que é o entroido e dar a coñecer tanto, falo no meu caso, como supoño que no resto dos entroidos. É todo un orgullo que xente como a vos tire por algo do noso para que a xente coñezca. Moitas grazas. Sí, eu pola miña parte tamén darche as grazas e nada, seguimos en contacto. Dicirlle a xente que non marche ainda, que ainda non acabamos, despedimos o noso convidado e nada, moitísimas grazas por dedicar o teu tempo. Correcto. Graciñas a vos. Veña, chao. Chao. Saludiño.